Ben, esqueceste un dato, no ano 2019 que aínda gobernaba a Marea Atlántica gran parte dese ano, foi o récord absoluto de pasaxeiros en Alvedro con 1,27 millóns de viaxeiros e viaxeiras. Si ben é certo que despois veu un momento moi duro coa pandemia, despois veu a crise enerxética relacionada cos combustibles, pero tamén é certo que o resto dos aeroportos galegos recuperaron os viaxeiros e as viaxeiras e Alvedro non o fixo. Non só iso, sino que perdimos conexións emblemáticas como Sevilla e Heathrow, que eran fundamentais. Botamos moi en falta conexións como, por exemplo, Bilbao ou Lisboa, pero sobre todo Sevilla e Heathrow pensamos que son os destinos máis importantes. O noso, digamos, a nosa avaliación do goberno en este sentido é un absoluto fracaso, un rotundo fracaso. Ademais, foi tamén un fracaso a conexión con París, con Vueling, que non serviu para o obxectivo que se buscaba, ni moito menos, e tivo que ser, bueno, pues rematou como xa todo o mundo coñece, lamentablemente. É certo que a alta velocidade faltalle un pequeno tramo aínda por completar nos arredores de Ourense, pero tamén é certo que ti indicas. En todo caso, esa complementariedade é fundamental. A alta velocidade pode conectarnos con destinos como, por exemplo, Madrid e algúns outros destinos conectados con Madrid, pero en realidade cando abrimos o rango ou buscamos outros lugares, pois a solución ferroviaria pois está moito máis incipiente, está moi verde ou é moi ineficaz. Volvemos a insistir o caso de Lisboa, insistimos no caso de o País Vasco, de Euskadi, e ademais tamén hai que ter en conta que o aeroporto de Alvedro parece máis enfocado a destinos máis de negocios, entón hai que un pouco aproveitar as sinerxias do eixo atlántico para conectalo con destinos que agora pois o tren resulta ser totalmente ineficaz. Ben, nos os investimentos, igual que o comité de empresa e que vos mesmos tivechedes estas demandas no pasado, pois estamos de acordo que hai que actualizar a terminal, hai que dotar de novos fingers, actualizar a sala de recollida do equipaxe e mellorar as portas de embarque, as salas, digamos, de pasaxeiros, a terminal. Pensamos que necesita unha actualización urxente e, bueno, nos recollemos as demandas do comité de empresa de AENA e entendemos que son moi acaídas. Bueno, pois como dixen antes, sería fundamental recuperar Sevilla e Heathrow, foi un auténtico desastre, sobre todo no sentido de Heathrow como gran hub para outros voos internacionais de conexión. Sería interesante buscar outras conexións directas con estes hubs a nivel máis europeo, tal vez algún aeroporto alemán, ou, bueno, buscar esa interconectividade, non, que faga de Alvedro pois un aeroporto que teña esa posibilidade de alcanzar un rango máis elevado. E tamén no eixo atlántico, Lisboa é un destino que realmente é moi ineficaz. O transporte colectivo, digamos, alternativo público que existe, é moi ineficaz. Entón, entendemos que tamén. Logo, despois, hai unha cuestión que debemos valorar, que é os destinos onde nós somos receptores, non só emisores. Está moi ben as conexións con Canarias ou cas Illas Baleares, pero tamén temos que ter en conta que Coruña é un lugar de destino. Entón, hai que buscar esas conexións onde traigan viaxeiros, traigan persoas que queiran, que desexen visitar a Coruña, e que buscar esas conexións desde eses lugares de orixe. Bueno, a coordinación é inexistente e iso é dramático. Hai que coordinarse, de feito, digamos, este suroeste de Europa debería coordinarse, Peinador, Alvedro e Lavacolla deberían estar claramente coordinados e incluso valorar a coordinación incluso con Porto, non? Pero realmente o de Lavacolla e Alvedro e Peinador pois é lamentablemente un problema histórico de falta de coordinación entre os diferentes aeroportos que existen. E isto é unha necesidade fundamental e urxente.
Bueno, non coñezo ben as cuestións técnicas, pero non estamos de acordo. Pensamos que debería existir este persoal no aeroporto de Coruña, tal como son as reivindicacións do propio persoal de AENA. Bueno, isto é terrible. Dende Mar Atlántica temos sempre, digamos, unha estrategia de transporte con perspectiva metropolitana. E para nós é fundamental. E é un síntoma do desastre estratégico que foi no pasado, un aeroporto que está a centos de metros dunha autostrada, por exemplo, que nos parece fundamental, a centos de metros dunha vía férrea, e realmente pues, as conexións. Está claro que faltou no pasado unha estrategia de interconexión da mobilidade e isto debe ser solucionado con gran urxencia, desde logo. Sí, sí. Bueno, pois un Alvedro gustaríanos parecido ao Alvedro que tivemos cando gobernou Xulio Ferreiro, con récord de pasaxeiros, con boa sintonía coas compañías aéreas e con destinos útiles para a cidadanía da Coruña, posto que si os destinos obviamente son útiles é cando se fomenta o seu uso, recuperando estas conexións con Sevilla e con Heathrow e ampliando pois outras novas que xa comentei antes, pero que insisto que creo que son fundamentais con lugares como Bilbao ou Lisboa, que están fora un pouco do rango, digamos, de eficacia de outros transportes como o ferroviario.